Luís Menor clausurou na Facultade de Ciencias Empresariais e Turismo do Campus de Ourense o programa de emprendemento Ourense Termal. Unha iniciativa impulsada polo Inorden en colaboración coa FCETOU no marco do Plan de Sostibilidade Turística en Ourense Termal. Estamos falando de turismo, estamos falando de plans de sostenibilidade turística que o subdelegado ademais describiu magníficamente en cuanto aos seus obxectivos, eses fondos Next Generation que foron destinados a transformar dunha maneira moi clara o que é a orientación turística e adecualos pois realmente as necesidades do novo turista, adecualo, convertir en oportunidades efectivamente eses plans turísticos. Sin dúbida, o que decimos, buscamos con eles a atracción do turismo, pero buscamos, sobre todo, conectar con esas demandas dese novo turismo e o objetivo último non é máis que o desenvolvemento económico, social e territorial da nosa provincia. O programa permitiu consolidar 14 proxectos empresariais, dos cales 13 corresponden a iniciativas de desenvolvemento e un emprendemento de nova creación, cun impacto directo en 18 concellos da provincia dende o Carballiño a Taberín, pasando pola Baixa Limia ou o Ribeiro. Distintas administracións, dende a Xunta de Galicia, a Deputación, o Goberno Central, Ministerio representado aquí polo propio subdelegado do Goberno, e somos quen de sacar adiante ideas e proxectos. E iso, a verdade, tennos que facer sentir orgullosos a todos. Creo que é un día realmente para felicitarnos todos pola parte que nos toca. Parabéns, parabéns, moita sorte aos emprendedores e podo afirmar co permiso das persoas que participaron, miro para Andrés, Frai, Isa, Elisa, etc., que aquí vades a seguir tendo a vosa casa. Que ante calquer dúbida, que ante calquer cuestión que se vos poda plantexar, aquí sempre vades a ter un profesorado que vos vai a poder acompañar ou, polo menos, co que podes a poder dialogar e intentar resolver dúbidas que se vos van a encontrar no voso camiño. A iniciativa incluiu 600 horas de formación especializada e 280 de mentoría personalizada, permitindo aos participantes avanzar na definición e consolidación dos seus plans de negocio.